Bloque Nacionalista Galego, que ten lugar despois dunha charla, dunha entrevista co comité de empresa, un comité que naturalmente expresou a súa preocupación polo futuro do sector naval en Ferrol e tamén naturalmente polos postos de traballo, non? Eu creo que o meu compañeiro definiu ben cal é a posición do Bloque Nacionalista Galego a respecto de como debemos orientar a solución do problema do naval en Ferrol pois pola vía que el di, é dicir, aquí estamos falando de naturalmente carga de traballo, estamos falando de dique flotante, estamos falando do levantamento do inxusto veto ao sector naval que se sigue mantendo por parte da Unión Europea, non? Non vale, ou vale de pouco, inda que sean parches a veces, pensar que se pode seguir nunha angustia e nun esmorecemento permanente do sector naval. Non basta coa hipótese de construir algún barco circunstancialmente que pode aliviar o problema, xa digo tamén, en fin, durante un tempo. E que dunha vez por todas hai que exixirlle ao goberno de Madrid e en correspondencia tamén ao goberno de Santiago que o sector naval galego ten que ser declarado estratégico. Estratégico. O sector naval galego de Ferrol, tamén o de Vigo, etc., hai que considerarlo desde este punto de vista e, polo tanto, en consonancia, prestar o apoio político que ese sector debe merecer. Claro, a destrución do sector naval, que se ven producindo desde hai anos en un esmorecemento constante, non nos lo podemos permitir, nin en Ferrol, nin en Galiza, non? Ese sector non vai a ser, como xa se ten demostrado, sustituído por outro sector industrial. Non o vai a ser. Polo tanto, é elemental empezar a cambiar o rumbo e, dende logo, empezar a decir as cousas con toda claridade. Considérese sector estratégico dunha vez por todas, non? Durante estos 25 anos, non? De promesas repetidas dos sucesivos gobernos de Madrid, promesas todas incumplidas, bueno, eu creo que dan o suficiente para pensar e para decir xa con rotundidade que non é tempo de promesas, que basta xa de tomaduras de pelo, de promesas que ao final todo o mundo sabe que se van incumplir. Esta última, a que se refería Nandi de alguna maneira, esa que acaba de poñer en riba da mesa o señor Rajoy de ou carga de traballo ou dique flotante, é un insulto a intelixencia, é unha falla de consideración absoluta co pobo galego e logo cos traballadores do naval. Carga de traballo, dique flotante, levantamento do veto á construción naval, non? Polo tanto, xa digo, eu creo que acabou o tempo das promesas, é hora de que, dende logo, o goberno de Madrid, o goberno galego, pois empecen a concretar algunha actuación. Nandi falaba tamén, obviamente, da posibilidade de apoyalo economicamente tamén no goberno galego. Basta decir que o goberno galego si dá subvención e apoio económico a outros sectores productivos. Agora mesmo acaba de anunciar 10 millóns ou 12 millóns de euros para a empresa automobilística, para Citroën, que nos non vamos a discutir, pero habrá que exixir o mesmo comportamento con outros sectores e, dende logo, na búsqueda de un marco estable para o sector naval de unha vez por todas, non? Nos seguimos creendo, hoxe comentábamos co comité de empresa en canto se podría valorar a construción dese dique, non? Xa sabedes que hai cifras diversas encima da mesa, pero a mí non me parece que poida ser aceptable que se siga pola vía de decir que non hai cartos para potenciar sectores productivos ao tempo que si hai miles de millóns de euros para a banca. Que non nos volvan a decir este tipo de cousas. Non pode ser
E por falar da última cifra conocida, que haxa 4.500 millóns de euros para salvar circunstancialmente a Bankia e non haxa entre 150 ou 200 para construir un dique flotante que daría emprego a moita xente durante moitos anos. E que xa está ben de que, en fin, nos estén tomando o pelo, non? E eu tamén quero facer unha última reflexión, non? O Bloque Nacionalista Galego insiste na necesidade de contar, de que Galiza conte con soberanía, con capacidade de autogoberno real para poder decidir frente a Bruselas e Madrid, non? Non é unha teima do Bloque Nacionalista Galego. Nos, dende logo, nos remitimos aos feitos, o que acontece, a realidade, non? E eu vou a decir que é certo que con soberanía, con capacidade de autogoberno real, non se resolven todos os problemas que temos enriba da mesa. Pero sin soberanía e sin autogoberno real deste país, volvo a decir, con capacidade de decir algo, de decidir frente a Bruselas, a Madrid, entón sí que nin siquiera é posible abordar a solución destos problemas, non? Trasladar, como xa é coñecido, é ben tempo demandando o BNG en todos os procesos sociais e en todas as institucións, que a nosa posición a respecto ao naval de Ferrolterra pasa por tres piares, que son o levantamento do veto, carga de traballo e dique flotante. E os tres son complementarios, ningún sustituye a outro. Nós non estamos na dialéctica ou dique ou carga. Os tres son necesarios, dique, carga e levantamento do veto. Pero a respecto do dique, que é no que temos as últimas noticias e que provocaron o peche dos comités de empresa de Navantia, na carta enviada polo consellero delegado de Navantia, que todos coñecedes porque pública, entre outros o alcalde de Mugardos, eles justifican non facer a reunión que tiñan prevista da comisión nas dificultades que están tendo para financiar as posibles vías de financiación do dique. Nese sentido, queremos informar que o ano pasado, por estas datas, o BNG no Parlamento Galego e posteriormente no Congreso dos Diputados presentou emendas aos orzamentos galegos para que o Goberno da Xunta cofinanciase o dique flotante, por certo, tal cual anunciara o Conselleiro de Economía e Industria, que daquela viña moito por Ferrol e agora está algo máis desaparecido, e aquelas emendas para apoiar o dique flotante foron rexeitadas pola maioría absoluta do Partido Popular. Pois ben, pechado o exercicio completo do ano 2011, se miramos os orzamentos da Xunta de Galiza, en concreto do IGAPE, dun programa denominado Apoio á Modernización, Internalización e Mellora da Competitividade, Innovación e Productividade Empresarial, nese programa quedou sin executar 108 millóns de euros. Dese programa, que era para Modernización, Competitividade e Productividade Empresarial, só executou o 23,6% en todo o ano 2011. Quer dizer que a Xunta de Galiza, se tivese interese político, tería capacidade para cofinanciar o dique perfectamente. Neste sentido, e a vista desta información que é oficial cos orzamentos pechados de 2011 e cos orzamentos do que coñecemos dos orzamentos deste ano 2012, o primeiro trimestre, que esa consellería só leva executado o 13,3%, nós demandamos do presidente da Xunta, o señor Feijóo, e do Conselleiro de Economía e Industria que deixen de facer declaracións como se foran tertulianos e actúen como goberno, e se anunciaron hai un ano que estaban en disposición de cofinanciar o dique e non executan os seus orzamentos donde hai que apreciar financiar para este dique, que tamén se posicionen políticamente e públicamente a súa disposición a cofinanciar o dique de Navantia. Para nós é unha estrutura fundamental para que Navantia siga tendo carga de traballo futuro e siga ter capacidade de competir con outros hosteleiros mundiais. Neste sentido, deixo xa que fale o noso portavoz nacional Guillerme Vázquez, pero, repito, creemos que o presidente Feijóo non pode seguir de espectador ou botando a pelota agora a non sei onde. Hai un ano, e todos e todas os sabedes, o conselleiro de Economía e Industria veo aquí a Ferrol, trouxo dous estudios, deu unha cuantificación do dique e daquela todo era fácil e viável. Agora parece que é moito máis difícil. Se gastasen estes 108 millóns de euros que non gastaron ano pasado, habería posibilidades reais en partidas plurianuais de acometer o dique flotante para Navantia.